Hai lugares que se levan no DNI e outros que se levan no peito. Galicia é un destos últimos. Porque aquí decimos que vai bo tempo mentras chove en horizontal. E é que o noso ceo cambia cada 10 minutos. E aínda así seguimos sen saber se levar chaqueta ou bañador. Adoitamos discutir sobre a empanada perfecta. Que sea de Neda, que sea de Carral... Pero sempre gaña da túa avoa. Aquí, unha festa pequena leva orquestra, misa, pulpo, gaitas e tamén un home bailando agarrado ao vermú. E se falamos de música, todos coñecemos a alguén que sabe tocar a pandeireta. Ou polo menos, iso pensa el. Acostumas a decirlle aos teus amigos que non vives nunha aldea, pero hai unha ovella que che mira raro cada vez que saes da casa. Aquí, as vacas teñen nome, carácter e, ás veces, máis seguidores que algún influencer. Porque o verdadeiro vai fresco é ese que che solta teu pai mentras che dá unha chaqueta sen que lla pidas. E se ves un cartel en outro idioma pensas, isto en galego quedaría máis fermoso. É porque para calquera pregunta importante, a resposta sempre é... Boas tardes. Que biches? Depende. Nacemos entre pedra e chuvia, entre festa e saudade. E aínda que vayamos lonxe, Galicia sempre vai con nós. Podes nacer nun lugar, e hai lugares que nacen en ti. Medran contigo e ata falan como a ti. E Galicia é ese lugar. Feliz 25 de xullo.